Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de José Ramón Rei Couselo, de Pepe Arias e de Marcelino Agís. Temos pouco máis de 20 minutos para falar do Partido Socialista, de Pedro Sánchez e para falar de Cataluña. Así que, empezando polo primeiro, pidovos brevidade para ver se chegamos tamén a falar da cuestión catalá. Bueno, sobre a elección nas primarias do pasado domingo de Pedro Sánchez para a Secretaría Xeral do PSOE, bueno, haberá que agardar a decisión do Congreso de finais de xullo, pero bueno, está un pouco xa a cousa máis que clara. Veremos que equipo presenta, está reuniéndose cos baróns territoriais do partido e algúns falan moi claramente, non? Pois din que conviría a aprazar, buscar outra data as primarias de novembro para elixir candidato a Moncloa, e hai quen di, como o extremeño Fernández Vara, que ten clarísimo que será Pedro Sánchez o candidato do Partido Socialista nas eleccións xerais. Bueno, pidovos impresións sobre o resultado desas primarias. Sei que José Ramón apoiou dende o primeiro momento a Pedro Sánchez e que estará moi contento, pero deixote pro final. A ver, Pepe, di que impresión sacas deste proceso de renovación que está levando a cabo o Partido Socialista? A ver, tenemos que esperar e ver os debates, non? Que se van dando. De entrada, o tema de Juncker eu penso que é positivo, pero eu penso que todo está condicionado por un terremoto que foron as eleccións europeas onde os marcos do Partido Popular e do Partido Socialista movéronse, non? E onde parece que se está conformando un espazo de ruptura esquerda do PSOE que seguramente, bueno, pois consiga un apoio electoral impresionante se aplicamos a fórmula que se aplicou na Galiza con AGE, non? Dun frente pois amplo en función dun programa e dunhas medidas concretas nesta situación de crise na que vivimos. Entón, evidentemente, Pedro Sánchez vai a ter que decidir, non? Se aposta por un espazo de esquerda que teña como centro as necesidades da xente de abaixo ou se vamos a seguir cas portas xiratorias que inundan, infelizmente, o seu partido, non? Eu penso que esa é a dicotomía. E despois tamén sorprendeume o resultado de Cataluña, non? Parece que en Cataluña foi mayoritario Medina, entón, unha das dúbidas que teño tamén é cal vai a ser a política de Pedro Sánchez sobre a cuestión territorial, pensando tamén que sempre o PSOE, sempre que gañou eleccións, contou cun bo resultado en Andalucía e cun bo resultado en Cataluña. Eu penso que se sigue cunha política jacobina, non? Como a que tiña Rubalcaba de mirar cada lado de cara á reivindicación nacionalista e soberanista en Cataluña, vai a ter serios problemas para poder conseguir un gran espazo, non, a nivel de Estado. Bueno, pois fala Pepe da decisión de Pedro Sánchez de ordenar o voto en contra de Juncker na elección como presidente da Comisión Europea. É algo que aplaudes, aínda que ve moitos retos por diante e difíciles para Pedro Sánchez. A ver, Marcelino, a túa impresión? Bueno, eu debo lembrar que xa pronostiquei aquí que me parecía un candidato moi traballador e que me daba moi boas vibracións, porque efectivamente en todo o proceso de primarias, en toda a campaña, pois pateou España, explicou o seu programa en moitas agrupacións socialistas, en fin que... Tamén en Santiago, por certo. Tamén en Santiago. Eu creo que ninguén lle pode negar unha capacidade de traballo e de comunicación, porque demostrou ser un bo comunicador, unha persona que fala ben, é dicir que está imprimindo ese novo estilo e esa mocidade incluso que o Partido Socialista Obrero Español necesitaba. Pero de calquera forma, a min non me gustou a primeira decisión, que tamén foi unha especie de pose político, non apoiando a Juncker no Parlamento Europeo, porque hai que lembrar que todo o Grupo Socialista Europeo tiña un acordo ao respecto, e de alguna forma o socialismo español rompeu ese acordo. Eu penso que eso é comenzar con mal pé. A ver, José Ramón. Sí, bueno, un e outro. Tomando o que comentabas tú ao principio, claro, estou personalmente moi satisfeito polo resultado das eleccións primarias, neste caso porque Pedro Sánchez vai ser o futuro secretario xeral do Partido Socialista Obrero Español. Estou moi satisfeito tamén como militante do Partido Socialista Obrero Español, porque como militante tive a posibilidade de escoller e decidir en quen sería
o noso futuro secretario xeral do partido. Sí que creo que Pedro Sánchez efectivamente ten un desafío moi notable, un desafío moi notable desde a perspectiva, por exemplo, como comentaba Pepe anteriormente, o desafío territorial de Cataluña, donde a súa postura e a súa posición é moi clara, e a posición do partido, e a mí isto que digo parece como moi redundante, pero ás veces eu creo que o PSC con nomeamento como primeiro secretario tamén ratificado, no proceso congresual de hai unha semana de Miquel Iceta, estou absolutamente convencido que vai abrir un escenario de entendemento como sempre foi, co Partido Socialista Obrero Español. Eu creo que o PSC se sinte cómodo da mesma forma que os socialistas españoles nos sentimos cómodos nun Estado, é dicir, de carácter federal, onde se recoñece a singularidade de Cataluña, onde Cataluña efectivamente pueda ter incluso o propio secretario xeral, xa casi de facto, do Partido Socialista Obrero Español, pero Sánchez recoñecía un modelo fiscal diferenciado, etc. Eu creo que desde esa perspectiva vais a superar, digamos, os momentos de tensión que se teñen producido nos últimos tempos entre o PSC e o PSOE, non? Pero sí que tamén é certo, e iso decía o secretario xeral do partido, e unha cousa que haberá que ratificaros aquí nesta mesa, que non se está por unha decisión que veña impulsada desde Cataluña e que pase por un referéndum no que nós non creemos. Nós non creemos ningún tipo de consulta unilateral, creemos que en todo caso ese escenario futuro hipotético, si se dice, ten que implicar no proceso de toma de decisión o conxunto da ciudadanía española. É dicir, nós sempre dixemos e non nos avergonzamos de decir que a soberanía do Estado español reside precisamente na súa ciudadanía, e iso non implica ningún tipo de singularidade para Cataluña, non creemos neso. Entón, desde esa perspectiva, xa digo, creo que esa cuestión de texto territorial está resolta. E respecto ao que comentaba Marcelino, sí que é certo que Pedro Sánchez, e además o ten demostrado na súa labor como diputado, unha persona moi traballadora, é dicir, ele ponente, teño por aquí os datos, tuve que copialos, ponente da ponencia de proxecto de lei da Comisión Nacional de Mercados e Competencia, da lei de sector eléctrico, de medidas de fiscalidade medioambiental, etc. Foi coordinador tamén de Economía e de Emprego na Conferencia Política do PSOE en 2014, unha persona, antes comentaba Marcelino e comentaba Pepe tamén, é dicir, o respecto da decisión que se tomou de non apoiar, digamos, a candidatura de Juncker, ou de non ratificar, neste caso, os 14 eurodiputados e eurodiputadas do Partido Socialista Español. Bueno, isto foi unha decisión e un compromiso que ele asumiu co conxunto da militancia durante a campaña electoral para no proceso de primarias. Non gustou, sí, non gustou e non lle gustou a Ramón Jáuregui, que además por exemplo, que coñece unha persona normalmente moi comedida, etc. Mira, hai un tema que é un tema así, que ten que quedar claro. Mira, o Partido Socialista non apoia a Juncker, en primeiro lugar, porque un compromiso que tiña adoptado o secretario xeral coa militancia. O que habería que plantexar, e con iso tampouco quero abrir ningún debate, ninguna polémica, é quen, en nome do Partido Socialista Obrero Español, quen era o responsable de delegación, entendo que sería Elena Valenciano, que negocia non sei en que condicións o apoio dos socialistas españoles ao nomeamento de Juncker. Quero dicir, Rubalcaba sabe que ten data de caducidade do 26 de maio, e lo foi público, a partir de aí sabe un proceso de interinidade, por lo tanto tamén que ten que ver cos procesos de toma de decisión do propio partido. Entonces, con honestidade non creo que este Pedro Sánchez vinculado, como non estaría Eduardo Madina ou Tapias, a esa decisión de apoio a Juncker. Eu creo que así hai que velo, e bueno. Pois aí así o justifica. Saber, Pepe, non sei se queres entrar na cuestión territorial, podes facelo, que xa imos tamén tocando o tema Cataluña. Sí, a ver, eu penso que o que ti estás comentando, eu discrepo centralmente sobre o dereito dos povos a decidir, non? Eu penso que neste momento existe non só xa a perda de soberanía das nacións, non? Que é algo do que poderíamos falar moito, e o tema catalán da para iso, senón da perda de soberanía do propio Estado diante dos poderes da Troika, non? E eu penso que aí o paradigmático, non, de falar de soberanía e de reclamar a soberanía do povo español para o tema catalán, que é algo que só lle afecta a xente que vive en Cataluña, eu penso que existe a reforma do artigo 135 da Constitución Española precisamente para limitar o teito de gasto, non? O mellor, pois aí sí que era necesario que o conxunto de cidadáns que vivimos no Reino de España nos tiveramos manifestado nun
referéndum para aceitar ou non esa reforma, non? E eu penso que esa é unha das crebas fundamentais do pacto constitucional, non? Que algo do cual se fala moito, non? Sempre, normalmente, para que os cidadáns das tres nacións sin Estado que compoñen o Estado español precisamente nos quedemos sin dereitos, non? En relación ao tema catalán, eu penso que o risco que ten o PSC se non acepta este debate é o risco de inmolación absoluta, non? Vimos nestas eleccións europeas como a Esquerra Republicana lle daba o sorpaso á dereita, lle daba o sorpaso a CIU e ao mesmo tempo vimos como un irmán de Maragall, do anterior presidente, vinculado ao PSC, iba nesa lista e agora é parlamentario na Eurocámara, non? Ese é un escenario dos que está en riba da mesa e xa remato con outra cuestión. E despois tamén está unha cuestión que é evidente. Eu penso que Mariano Rajoy e que Artur Mas realmente son persoas moi parecidas, non? Que algo no que eu penso que temos que incidir. Un ten agora o terremoto do bipartidismo, non? Que ve como PP e PSOE nestas eleccións europeas non acadaron o 49% dos votos, aquí na Galiza non foi exactamente así, e Artur Mas ve como existe unha maré de fondo que reclama o dereito a decidir, pero non só sobre a cuestión territorial, que é un elemento que está en riba da mesa e que é un elemento importante, senón sobre que educación, sobre que sanidade ou sobre que servicios sociais se queren ter, non? E eu penso que é unha maré que se está conformando por abaixo e a esquerda, e eu penso que é algo que é un proceso en Cataluña nestes momentos imparables. Eu penso que a nivel de Estado todavía estamos nunha incógnita de ver se Podemos chega un acordo con Izquierda Unida, de ver tamén se ese espazo se consigue construir, se consigue consolidar, e eu penso que a clave na Galiza estará en AGE e na súa ampliación cara a outros sectores, tanto da esquerda nacionalista como da esquerda rupturista, que acrediten nun programa de mínimos para poder sair desta situación, non? Bueno, pois pon PP cousas interesantes en riba da mesa. A ver, Marcelino. Sí, quizás enlazando con isto último que decía da situación do bipartidismo, da certa crisis do bipartidismo, máis crisis, a verdad, do Partido Socialista que do Partido Popular, pero en todo caso falouse con certo tino de crisis do bipartidismo. Hai que decir que o principal desafío que ten Pedro Sánchez é recompoñer o PSOE, que está nas súas horas máis baixas, porque hai que lembrar que de elección en elección foron baixando hasta chegar a mínimos históricos. Entonces, el ten na súa man pois o gran desafío, primeiro, da unidade do partido, de que pois as distintas tendencias, sensibilidades, tanto a nivel español como en Cataluña poidan convivir e convivir na unidade. E, por outra parte, eu creo que tamén ten un desafío que está exixindo nestes momentos a política española e que en Europa xa hai un tempo que se está facendo, que é a necesidade de que todos dialoguen con todos. Digo isto a propósito do tema que falábamos antes, de esa ruptura de pacto para votar como presidente a Juncker no Parlamento Europeo. Pedro Sánchez, creo lembrar, polo que leí na prensa, que se adiantou a manifestar que nunca chegaría a acordos co Partido Popular ou que non sería o seu socio preferente. Eu creo que eso é un erro completo, tanto por parte do Partido Socialista como se o dixera o Partido Popular por parte do Partido Popular. Estamos nun tempo no que os problemas son problemas moi importantes de Estado e creo que a necesidade de dialogar entre os partidos políticos e de pactar debería ser de todos con todos. Por lo tanto, isto non me gustou. E, de feito, no ámbito do Parlamento Europeo, bueno, en Alemanha, en outros países, este diálogo entre partidos, non só entre partidos, pois, digamos, liberais, sino entre partidos, pois, socialdemócratas, liberais, etc., prodúcese con total normalidade, porque moitas veces os temas aconsellan ou a veces obrigan a chegar a acordos. A min este tipo de posicións, de alguna forma, de prevencións de partida, creo que son un erro político e, en parte, mellor explícanse porque cando un está facendo campaña electoral, aínda que sea campañas primarias como as que acaba de rematar Pedro Sánchez, pois, bueno, ten que marcar as diferencias, pero unha vez que pasa este momento, eu creo que el debe entender que a forma de facer política despois da crisis ten que ser completamente distinta. Os partidos teñen a obriga que falar uns cos outros. E o Partido Popular é un partido máis do arco parlamentario. Non son, hasta onde eu sei, un partido que este pechado a diálogo, a pacto, a consensos. En Vigo, no Concello de Vigo, teñen unha primeira experiencia. Bueno,
O mellor é vas a buscar o mellor exemplo. para tirarvos da lingua. Bueno, creo que bueno, ao final acaba de quedar Pedro Sánchez nesta mesa como un radical, digo, no sentido que Marcelino decía que Pedro Sánchez se negaba, ¿no?, a chegar a ningún tipo de acordo ou incluso de diálogo, e Pepe, bueno, acaba de coller e facer un brindis, ¿no?, e unha chamada directísima a esquerda rupturista, que non sei o que non teño nada claro que igual é ese tramo de esquerda rupturista o que pretende. Explícacho despois cando rematemos o programa. No programa. En todo caso, bueno, o sea, repito, ¿no?, parece como que queda Pedro Sánchez como única persona que non está dispuesta a falar con ninguén. No, eu creo que o que Pedro Sánchez dixo que, ante unha pregunta moi concreta, si él se veía un futuro escenario, unha gran coalición, ¿no?, igual que o caso alemán, decía que non se daban as circunstancias para que eso fose así. Bueno, eu creo que, bueno, non somos o Partido Socialista, eu creo que é unha das súas señas de identidade e das señas de identidade como organización de sistema e unha organización constitucional e unha organización con unha vocación clara de goberno e transformación social, ten un común denominador e un elemento que creo que o diferencia respecto a outras organizacións, non falo do Partido Popular, que é o do diálogo permanente. Eso é así. A política do Partido Socialista sempre foi mal entendida, sempre que, efectivamente, non se pasen unha serie de límites e, sobre todo, que non se pretenda facer trampas. É dicir, nós non podemos sentarnos a falar con aqueles que queiren, por exemplo, plantexear atallos para modificar, digamos, o marco de referencia constitucional ou de entendemento entre os distintos pueblos ou nacións de España. Nós non nos vamos a sentar. E nós, o Partido Socialista non pode pasar, baixo ninguna forma, por un apoio a unha pretendida desto referéndum ou chamada ilegal. Isto é así. O Partido Socialista non pode salir da crise ou non pode plantexear un modelo de saída da crise, por exemplo, que é o que pon encima da mesa o Partido Popular, de austeridade máxima, de empobrecemento, digamos, das capas máis desfavorecidas, etc. Entón, a partir de aí, marcadas esas liñas vermellas, o Partido Socialista é a primeira organización, e o ten demostrado na historia democrática deste país, en sentarse a falar e facer do posibilismo un exercicio prácticamente diario de acción política. Pero sempre que, repito, se dá unha serie de circunstancias, e non é certo, Marcelino, que Pedro Sánchez desbote a posibilidade de falar con ninguén. Pedro Sánchez falará porque é o que necesita este país, e non sei si que creemos. A ver, Marcelino, Pepe, o que queirades. Eu penso que o problema que temos en Cataluña, o problema territorial en xeral, non é un problema xurídico. Se fora un problema xurídico, sería como ti indicas, unha cuestión un problema de cartos, de despacho. Eu penso que é un problema esencialmente político, non? Eu penso que a xente que está nas mareas, que se está organizando, está o exemplo das candidaturas de Unidade Popular, non? Que están conseguindo un espazo, a verdade, que impresionante, cun discurso que non vai precisamente por reclamar máis cartos, non? Eu penso que existen diferentes estereotipos que tamén se crean na meseta, non? Que basicamente os vascos son violentos, os cataláns son cutres e non somos idiotas, non? Quero dicir, penso que nese marco non nos debemos de mover, non? Eu penso que a ruptura do marco veu, insisto, que a reforma do artigo 135 da Constitución Española, e penso que se falamos de destruir precisamente ese sistema, nos teríamos que ver a cal é a política en educación, cal é a política en sanidade, cal é a política en servicios sociais, non só a política que está facendo nestes momentos Mariano Rajoy, sino a política dos últimos días de Zapatero, non? E aí eu penso que encontraremos moitísimas claves, porque claro, se non aceptamos este marco, que é o marco da democracia e o marco de dicir, bueno, existe aquí unha cuestión política, imos a abrir as urnas, imos a decidir que queremos ser, porque eu penso que todos os cataláns que teñan máis de 18 anos ou maiores de idade, eu penso que a outra parte entraría no que dicía Marcelino, non? Precisamente de Pedro Sánchez. Estamos ante unha cuestión de pose política, é dicir, a hora da verdade, nos imos a aceptar o marco que propuña Felipe González ca gran coalición, ou imos a facer as cousas dunha maneira diferente, pensando nos intereses da maioría social, que é aí onde se debe de situar ese espazo que nos chamamos esquerda rupturista, ou que pode ter diferentes nomes, non? De poñer o que Pablo Iglesias denominaba a casta, que evidentemente non son os militantes de base que
non son os militantes de base do PSOE, nin son os militantes de base do PP, que non son esa xente que vai dos consellos de administración das grandes empresas ás institucións, ou imos a facer unha política centrada nos intereses da xente de abaixo. Eu penso que aí é onde está o centro e, evidentemente, esa crise do bipartidismo se agudizará en función de que eses intereses non sexan cubertos por parte das organizacións políticas, non? Estamos pechando, hoy pechamos aí nun momento interesante, pero rápidamente, Marcelino, José Ramón. Bueno, o ano que ven cumpriránse 40 anos da morte do ditador Franco, é dicir que moi axiña vamos a ter xa unha perspectiva de 4 décadas do que foi a transición e a democracia española. E eu creo que en España atinouse con un sistema que nos permitiu a convivencia respetando as diferencias. A chamada España das autonomías foi un modelo federal, aínda que nós non lle chamemos federal, que paulatinamente foi reforzando pois o papel, as competencias das distintas comunidades autónomas, que demostrou ser moi eficiente, aínda que tamén ten eivas, e sobre todo o que decía antes, que permitiu a convivencia. Eu non estou moi seguro que romper nestes momentos as reglas de xogo, o pacto constitucional, a España das autonomías, a posibilidade que teñen os estatutos de autonomías das diferentes comunidades autónomas, vai a ser, desde logo, mellor para a vida dos cidadáns españois das distintas comunidades. Outra cousa é que, bueno, en Cataluña, desde a época da República e antes, pois hai unha sensibilidade moi grande sobre esa conciencia de pobo, de nación, ou como queramos chamarlle. O problema catalán do que xa falaba Ortega e os parlamentarios republicanos. Pero, en todo caso, tamén con ese problema hai que aprender a convivir e saber que un feito diferencial como é o catalán, ou como é o vasco, ou como é o galego, pois ten un tratamento, ou debería telo diferencial, por parte do Estado, non? Unha serie de xestos, e nese sentido eu creo que hai marxen para o diálogo entre Rajoy e Artur Mas, o que non pode ser é que un se negue en banda nunhas posicións e que ese diálogo sexa impracticable. Estamos fora de tempo, José Ramón. Antes, falaban do programa dos esquerda rupturista, falaban sempre unha especie como de leitmotiv, sempre se fala desa modificación do artigo da Constitución, do 195. É certo, completamente certo, pero tamén non é menos certo que políticamente a forma, digamos, de espiar culpas é nas eleccións, e non se pagamos peaxe. Non, claro. É dicir, o que non vamos a estar sistemáticamente, incluso como militantes socialistas e de base, que non somos casta, permanentemente sometidos, é dicir, o imperio de que nos recorden... Eu estaba falando da cuestión da soberanía. Estaba falando da cuestión da soberanía en relación a ese artigo. Se fixo unha modificación constitucional nunha situación de absoluta excepcionalidade para España, para España, foi unha decisión que políticamente custou e costará aínda moito ao Partido Socialista, pero tamén non é menos certo que adoptada esa decisión e asumida as responsabilidades que se derivan delas, hai un novo marco donde o que sí que non van a escoitar a esquerda rupturista, sea casta ou non casta, porque xa digo, non somos casta todo o que representa o Partido Socialista, incluso nas súas órganos de dirección, é algo que decía o secretario xeral. Cuando se lle preguntaba si usted volvería a salvar bancos, él decía que a solución non era deixaros caer, como na crise do 29. E, de verdad, non se atopará no Partido Socialista ni frivolidades, ni posicións de máximos que ao final non nos levan absolutamente para nada e son casi fame para hoxe, ou pan para hoxe e fame para mañá. Aí sí que non nos van a topar. Deixámolo aquí. Sei que querería de retrucar, pero non hai tempo, así que teño que despedirvos os tres, a Pepe, a José Ramón e a Marcelino. Xa sabedes que é un placer para min tervos por aquí. Douvos vacacións, así que nada, disfrutade do verán e agardo vervos a volta en setembro cando volvamos cas tertulias. Quédanos mañá, así que mañá estamos aquí a hora de sempre para analizar, como sempre, a actualidade da xornada. Estarán connosco Xaime Barreiro, Alba Nogueira, Carla Reyes e Ana Peón. A hora de sempre, como lles dicía, ata entón, grazas a todos e que descansen. Viacua, o coidado da auga.
En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.